O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen. Trabajamos muchos años ahorrando el tanto. E abrimos agora cando son as 12:34 un novo programa, O futuro de hoxe, con Modepen. Hoxe están con nos no estudo Alfredo Hernández. Bo día, Alfredo. Hola, bon día. Eloi Delgado, bo Hola, día, Eloi. bo día. Manuel Martínez Tato, bo día, Bon Tato. día. E hoxe convidado está Xavier Pérez Dávila. Moi bo día, Xavier. Moi bo día, Andrea. Bueno, contigo xa conversamos máis de unha vez e hoxe imos a falar sobre un tema internacional aplicado ao que nos pode afectar aquí. Así que, comezando polo principio, que é o que está pasando? Imos a contextualizar. Ben, o que está pasando non é necesario que o diga eu. Produciuse unha agresión imperialista por parte de Estados Unidos, é unha agresión colonial por parte de Israel que desatou unha guerra de consecuencias imprevisíveis. Aínda que imprevisíveis, porque non sabemos nin canto vai durar, nin que grau de destrucción vai producir, pero xa estamos percibindo directamente nas nosas economías as primeiras consecuencias. E as primeiras consecuencias son en forma de... Bueno, primeiro, o máis importante, o primeiro que está producindo é morte, dor e destrucción. E iso é o máis importante de todo. Por lembrar algo que é necesario non esquecer, unha das bombas lanzadas polo exército estadounidense destruiu unha escola e matou 174 alumnas e alumnos, pero sobre todo alumnas. E isto é o máis importante de todo, as bágoas das nais e dos pais iranianos teñen a mesma composición química que as bágoas das nais e dos pais galegos ou europeos, inda que nos percibamos como un pouquiño máis brancos e occidentais. Iso é o máis importante. Iso é o máis importante. Agora, hai outras consecuencias que se están xa espallando por todo o planeta de tipo económico que me gustaría analizar a curto, medio e longo prazo. Imos entón, esa é a presentación, contexto do que acaba de pasar. Bueno, Xavier, ti eres economista, profesor, escritor. Cales son as reflexións ou interpretacións de algúns analistas na actualidade sobre isto que está a ocorrer? Ben, cada vez hai un análise que se está impoñendo. Hai un análise que se está impoñendo é que Trump, que moitos analistas defíneno como cunha mentalidade, un cerebro, un psiquismo propio dun meniño de 5 anos, e eu penso que estamos vendo en directo, con esas limitacións, foi incapaz de calcular onde se metía, para que se metía, é dicir, que procuraba, que obxectivos procuraba con esta agresión imperialista, e, polo tanto, como ia sair. E a el vendéronlle, eu penso que a operación que fixo en Venezuela envalentonouno, vendérono que ia ser algo extraordinariamente rápido e eficiente, e non está sendo así. E non sabe como sair, pero o que sí xa está percibindo é que as consecuencias económicas poden ser extraordinarias. Consecuencias económicas a nivel internacional. Entón, en España, xa comentabas no inicio, xa estamos notando dende logo esas consecuencias, eses efectos, sobre todo no combustible. Na parte das pensións, non? No social, que habitualmente durante estas semanas estamos incidindo nese efecto do internacional no social, non aquí. Como pode afectar, como vai afectar nas pensións? Ben, despois, se che parece, gustaríame comentar consecuencias a máis longo prazo. Pero vou comezar polo das pensións, porque, en definitiva, non somos un movimento social centrado na cuestión das pensións e dos servizos sociais. E entón aproveito para lembrar, porque ás veces, cando acontecen cousas tan terribles como que estamos contemplando, tendemos a subliñar todo o negativo e a esquecer
pois que tamén conseguimos cousas. A min gustame repetilo. O movemento en defensa das pensións públicas nos últimos anos conseguiu algo que é unha conquista extraordinaria. E é unha conquista extraordinaria para 700.000 galegas e galegos e para 10 millóns de pensionistas en todo o Estado. Cal é esa conquista extraordinaria? A actualización das pensións segundo o IPC. Lembremos, porque non debemos esquecelo, 2018, o Partido Popular, Fátima Báñez, Mariano Rajoy, impoñen que as pensións durante unha década van subir un 0,25. Isto na práctica suporía unha conxelación. E agora debemos imaginar o que teria acontecido co poder adquisitivo desas 700.000 galegas e galegos e deses 10 millóns de pensionistas se na última década, co incremento enorme que hubo dos prezos, especialmente dos prezos dos alimentos, as pensións tivesen estado na práctica conxelada. A perda de poder adquisitivo, pois, sería brutal. Conseguimos anular esa conxelación, que as pensións suban tanto como o IPC e que, ademais, e isto é moi importante, que as mínimas e as non contributivas estean subindo dende hai varios anos bastante máis que o IPC. E isto é moi importante, porque quen máis necesita que aumente o poder adquisitivo da súa pensión son as persoas que perciben as pensións mínimas, maioría mulleres, e as persoas que perciben pensións non contributivas. Por iso, e aproveito para lembralo, nos reivindicamos que se iguale a pensión mínima co salario mínimo interprofesional. Ben, como nos está afectando? Como nos está afectando? Como conseguimos anular a conxelación que impusera o Partido Popular, máis ou menos, estábamos conseguindo manter o noso poder adquisitivo. Non as pensións máis baixas, que gastan unha parte moi importante da pensión en alimentos. Pero, aínda así, algo axudaba. Pero, se agora se produce unha nova onda inflacionista, o incremento que se conseguiu para este ano non vai ser suficiente. Pero non só das persoas pensionistas, tampouco dos asalariados e das asalariadas, que están conseguindo, con grande esforzo, nalgúns convenios colectivos, incrementos que igualan o IPC ou mesmo por debaixo. Noutros casos, hai convenios colectivos que levan anos sen actualizarse, os salarios perderon poder adquisitivo, e con esta onda inflacionista que pode producirse como consecuencia da agresión imperialista de Estados Unidos e de Trump, van perder máis poder adquisitivo. Entón, e vou resumir porque penso que a resposta foi moi longa, a consecuencia principal desta guerra, e máis canto máis se prolongue, vai afectar fundamentalmente as traballadoras e os traballadores, especialmente aquelas persoas de salarios máis baixos e as persoas pensionistas, especialmente a maioría que en Galiza veñen sendo un 60%, 6 de cada 10, que perciben pensións inferiores ao salario mínimo interprofesional. Por lo tanto, vemos aí esa relación entre o que está a ocorrer a nivel internacional, eses efectos económicos e sociais tamén no noso país, na nosa autonomía, e me pedías tamén ir un paso máis e movernos ao futuro, non? As consecuencias a longo prazo. Ben, nós somos parte da humanidade. Esa é a nosa especie e debería ser o centro das nosas preocupacións. Entón, cando acontece algo, digamos, tan escandaloso, tan brutal como esta guerra, a nosa atención fócase no inmediato. Necesariamente debe ser así. Pero se a curto prazo as consecuencias da guerra son morte, dor, destrución e dificultades para as clases traballadoras e as persoas pensionistas, a longo prazo, cales son os grandes problemas que temos como especie, como humanidade? En Europa, eu subliñaría a precariedade laboral e a carestía da vivenda. E no conxunto da humanidade hai 700 millóns de persoas no mundo que pasan fame. 700 millóns de persoas que pasan fame. máis ou menos unha de cada 11. E a vosa xeración, Andrea, hai moita distancia
no tempo, en idade, entre nós e vos, Sí. a vosa xeración tedes un desafío de carácter existencial, que a crise ecolóxica e a mudanza climática. E que está a facer esta guerra máis un proceso que comeza antes, que é unha chamada ao rearme, que despois podemos dar algúns datos. Que está facendo? Deixar totalmente en segundo plano o problema da fame no mundo, o problema da precariedade e da carestía da vivenda, especialmente para persoas máis novas, e o problema da crise ecolóxica e da mudanza climática. E, ademais, case como, eu diría, como un símbolo, que está a acontecer moi en concreto no Estreito de Hormuz? Que están ardendo petroleiros. Aí ten que estar producíndose unha marea negra con consecuencias ecolóxicas moi importantes, pero que, ademais, eses petroleiros están emitindo toneladas e toneladas de gases tóxicos e de gases de efecto invernadoiro. Entón, esta política da guerra, esta política do rearme, cale o efecto máis perigoso a longo prazo, que nos afasta dos que deberían ser os obxectivos da política económica e, en xeral, da política que necesitamos, que en Europa sería combater a precariedade laboral e a carestía de vivenda, e no mundo combater a desigualdade, a fame e a mudanza climática. E, como ás veces é necesario, dar testemunhas moi concretas, esta semana pasada lía unha entrevista con Tim Henichen. Quen é este señor? Bueno, pois é o responsável da división española de Múnich Re, que é a primeira compañía de reaseguros do mundo, a máis grande. Claro, se eu fose Abascal, Santiago Abascal, non? Ou se fose Isabel Ayuso, ou se fose Núñez Feijóo, que ás veces falan como se estivesen na barra dun bar, pois eu podería trivializar sobre a mudanza climática e as consecuencias que ten. Pero Tim Henichen, que ten que dar conta dos dividendos cada ano aos seus accionistas, e que dirixe a división española da principal compañía de reaseguros do mundo, non pode trivializar desa maneira. Non pode falar como Santiago Abascal, non pode falar como Isabel Díaz Ayuso, non pode falar como Núñez Feijóo. E entón vou ler as súas declaracións nunha entrevista. Hai máis catástrofes naturais, máis tormentas, son máis severas. Esa é a nova realidade. Nosoutros, Múnich Re, publicamos o noso primeiro relatorio da mudanza climática nos anos 80, é dicir, hai 50 anos. Desenvolvemos unha ferramenta chamada Nathan Location Risk Intelligence. Metes unha xeolocalización e ofréceche unha estimación sobre o que vai pasar cos aumentos da temperatura en relación cos riscos de inundación, secas, etc. É dicir, os que non se poden permitir falar como na barra dun bar, os que teñen que dar conta cada ano dun estado contable de beneficios e perdas, elaboran, dende hai 50 anos, programas informáticos para calcular canto van custar os efectos da mudanza climática, que o estamos vendo. Vímolo este inverno, vímolo nas últimas vagas de incendios. Agora. Non, perdón, que estaba un micro pechado de Alfredo. Nas últimas vagas de incendio, e entón, como estou desenvolvendo unhas respostas moi amplas, quero volver atrás. A guerra e a carreira de armamentos estános afastando daquelo en que deberíamos estar centradas e centrados, que é en solucionar os problemas moi graves de precariedade das clases traballadoras e da mocidade en Galiza e en toda Europa, de solucionar o problema da vivenda, que é un problema gravísimo para a xente nova, que lles impide construir unha vida propia, dos problemas dos 700 millóns de persoas que pasan fame, do aumento da desigualdade
é de combatir a crise ecolóxica e a crise climática, que non é un problema para os paxariños, é un problema para a viabilidade das sociedades civilizadas. E despois, se queres, Andrea, podemos ver algún dato do que nos propón, do que suporía o gasto en armamentos que nos propoñen. Un inciso antes, porque Alfredo, penso que querías dicir algo. Sí, no, simplemente es un poco ratificar lo que estaba diciendo Xavier, que lo hemos tenido aquí en Galicia, tanto este verano como este invierno. Nunca hemos tenido calores tan grandes. A mí me recordaba mi tierra, que vamos, pero horroroso, ¿no? Para que non o saiba, Alfredo, é de Alcoi. De Alcoi, ¿no? Alicante, bueno, pero he vivido en Tánger, en Marruecos, he vivido en Valencia, quiero decir, siempre en zonas con más calor habitualmente. Con más calor habitualmente que de aquí. Y después las lluvias. Quiero decir que vamos, yo que tengo un huerto, esta semana es la primera que me he podido meter en el huerto porque no ha parado de llover y llover y llover y llover. Y creo que Manolo quiere decir algo. Espera, Tato, un momento. Achégate un poquinho máis ao micro. Aí. A corrixiro, pero Galicia hasta o ano 85 que empezou a haber unha modificación sistemática do cambio climático, aquí empezaba a chover en setiembre e hasta maio non paraba, Aquí hai de todo, do tempo todo o mundo lembra outros momentos. Enchíase 3 veces ao ano. Pero el calor no, aquí aí me habéis timado. Bueno, deixamos as historias do clima, volvemos ao que estábamos falando, Xavier, de feito, moi acaído porque onte no Congreso Pedro Sánchez comparecía para dar conta das medidas que se plantexan tomar, que hoxe saen ou non adiante, en principio sí, para paliar os efectos da guerra. E xusto unha das frases que se dixo no Congreso foi vostede é pacifista, pero pois está de acordo con ese rearme, non, con aumentar ese gasto de defensa, o está a facer, dende logo. Así que xusto aí, a modo de peche tamén, porque non nos queda moito tempo, así que para incidir tamén nesa parte, porque tamén é social no noso país. Ben, sobre o rearme, no ano 2024, que é o último ano, perdón, para o que temos datos, o gasto mundial en armamentos foi de 2,7 billóns de dólares. 2,7 billóns de dólares. Isto significa case o 2,5% do PIB mundial. É dicir, de cada 100 dólares, que se produciron no ano 2024, 2,5 dólares foron para armas. Ben, sabes, Andrea, que Donald Trump impón sobre os países da OTAN que cheguen ao 5% de gasto en armamento. Sí. Impón, porque eu penso que a presidenta da Comisión Europea, von der Leyen, e o secretario xeral da OTAN, Mark Rutte, estánse comportando como vasalos servís de Donald Trump. Eu, como europeo, que son nada máis que un de 450 millóns de persoas que somos as cidadás e os cidadáns da Unión Europea, eu, cando von der Leyen foi a Escocia a un resort de Donald Trump para entrevistarse con el, eu sentínme humillado. Ben, non tiñan por que aceptalo. Pero que significaría eso? Eu dicía que no mundo se gastaron no 2024 en armas 2,7 billóns de dólares. Se a OTAN chegase ao 5% de gasto en armamento, eso significaría que só a OTAN, sen contar o resto do mundo, gastaría en armas 3,4 billóns de dólares. É dicir, só a OTAN máis do que se gastan todos os países. E iso levaría o gasto mundial en armamentos do 2,1% do PIB mundial ao 4,2% do PIB mundial. Case o dobre. E isto, tendo en conta todas as necesidades das que eu falaba antes, que non son todas as que ten nin as galegas, nin os galegos, nin as europeas e europeos, nin a humanidade no seu conxunto. E como ti falabas de Pedro Sánchez, ben, aquí estáse aumentando o gasto militar. Agora, neste momento, falábamos tomando un café antes de subir aquí, estadistas que neste momento no mundo se están comportando con certa dignidade e racionalidade. Eu diría,
Xi Jinping, que está actuando con moderación e racionalidade. Lula, o presidente do Brasil, que está mostrando unha importante dignidade fronte a Donald Trump. Despois estaría unha intervención do primeiro ministro de Canadá e despois eu, Pedro Sánchez, penso que está actuando con dignidade. Quero aclarar que eu nunca votei o PSOE, nin o vou votar. Nin fai falta dicilo, No, pero eu son dos que se molla sempre. Nunca votei o PSOE, nin penso facelo. Agora, teño que recoñecer a realidade. Entón, aquí o límite parece que está no 2%. Eu penso que non hai que incrementar o gasto militar. Non hai que incrementar o gasto militar. Non temos por que seguir os caprichos dese individuo esperpéntico que é Donald Trump para favorecer, e isto non hai que esquecelo, a industria de armamentos estadounidense. Agora ben, eu penso que neste panorama mundial no que estamos, eu citei 4 estadistas que me parece que teñen unha posición de mínima dignidade frente a Donald Trump, e eu chamaría a Comisión Europea, porque nós somos europea e europeos, eu chamaría a Comisión Europea a representar os nosos intereses. A Unión Europea somos 450 millóns de habitantes, somos unha das 3 grandes potencias económicas do mundo, China, Estados Unidos e a Unión Europea, e non temos por que arrastrarnos polo chan diante dun individuo e dun imperio que están levando a humanidade a unha situación dun perigo que non sabemos onde pode acabar. Porque do que non falamos, porque non nos corresponde, é de ata onde pode chegar este conflito bélico. Non somos videntes, claro. tampouco. Bueno, pois hoxe, quedamos xa sen tempo esta análise, opinión, visión que nos ofreceu neste espazo do Futuro e Hoxe como Depén, Xavier Pérez Dávila. Moitas grazas, como sempre, por este anaco de conversa aquí. Grazas Alfredo, Eloi e Tato, como sempre. E volvemos a falar despois das festas. Así que feliz Semana Santa, feliz San Telmo aos 4. Bueno, e moitas grazas, Andrea, por convidarnos. Pois grazas, tamén de volta. E polas preguntas tan interesantes. Moitas grazas, Andrea. Pois grazas. A ver que che abre. O Futuro é Hoxe, un espazo de radio con... A ver, que hubo lío de micros. Como hoxe está cheo o estudo, hai lío de micros. Alfredo, agora, tes aberto Sí, bueno, yo quiero darle las gracias a Javier, que siempre nos sabe a poco su intervención y queremos emplazarle otra vez, porque nos quedamos siempre con ganas de más. Que tes que volver, Xavier. Muchísimas gracias, Javier. Grazas aos 4 e bo día. O Futuro é Hoxe, un espazo de radio con Modepén.